Opa, xentiña da boa! Imos traballar un pouquiño hoxe, Mirade, con manteiga. Da boa. Da rica. Da que non fai falta máis ingredientes, A da que collemos o anaco de pan, raca, praca, e xa si queremos vicios, unhas areas de azúcar e tal, bocata. Eso de cando éramos cativos así caían. Ahora merendan, joe, como merenda, mi madre. Que si yoguriños, que non sei que tal, que omegues, que si... Oh, tal. Bocata de manteiga con azúcar. Que ricos estaban, Eu desde aquela non volví a probar. Claro, non se nota. Bueno, mirade. Manteiga da boa, que imos a facer unha salsiña con manteiga. Xa fixemos algunha desta. E hoxe imos a acompañar con algo, pois... un clásico que está boísimo. Ademais, a min encántame, cada vez encántame, gústame máis facer as cousas individuais, non? Que cada un, ademais, estamos condicionados, precisamente. Eu creo que a partir de agora, pois vaise condicionar moito a cociña, a racións, tapas individuais e demais, pois polo todo o tema que estamos a vivir, non? De feito, xa se está facendo, xa se están preparando eses tipos de contenedores individuais para que cada un tome o seu, entrega a domicilio e demais. E son as espetadas. A espetada é unha alternativa, pues, cara, axuda para a cantidad de pratos, tanto de carnes como de verduras, como de peixes. É unha espetada de peixe sapo, con lagostinos, con unha salsiña de manteiga. Estamos na tradición culinaria, Cuidado. Isto foi un prato, joe, a primeira vez que se puxo unha espetada, estou falando fora das sardiñas que lle chaman aí, que teñen pola zona de Levante, era un prato desto nos anos 70 que te poñías e quedabas aí como moi fino, non? E agora mesmo, nunca, porque sí que é certo que hai pratos que caen e que non te volves te esqueces deles, pero hai outros que non, como son estes. Este é un clásico que non falla xamais, que levamos anos cociñándos, pero anos, e como está moi bo, pois nunca caerá. Entón, precisamos, como ingredientes principais, peixe sapo, unhos lagostinos, eu voulle meter unhos tomates cereixa, no medio, nada máis, a espetada vai así multiplicado por 2, vou facer vamos a intentar, bueno, a ver os que nos collen aquí, non? E depois imos a facer unha salsiña con manteiga, cunhas olivas, cunhas alcaparras, cunha ceboliña, Despois, cando vamos facendo, imos falando, imos sacando conclusións de que máis podemos meterlle, vamos pensando a ver que máis, pois que alternativas teño. Oye, se teño isto na neveira, valdrá unha anchoa aí machacadinha e tal. Xa verás, neste prato seguro que vale. Bueno, un pouco de perixel, un allo. Aquí teño o zume de un limón, teño un pouco de caldo de peixe, por si acaso, ainda non o sei, e teño unha barra de pan. Que é isto? Que vai a facer a barra? A barra, a espetada, cando collemos cas más, precisamos dun prato, ou dunha servilleta, ou algo, non? Por si non é moi cómodo, porque leva a salsa e tal, e agora xa non podemos facer cada un de nós coller a salsa e meter aí, e veña para dentro da boca e tal, non? Entón, apetecíame un contenedor, o sea, un prato, unha base, en donde comestible. E que mellor cunha barrilla, que un anaco de pan, non? Imos a cortalo de tal xeito, que imos a fornealo, que vai a ser así longo, igual co espeto, e imos a fornealo con un pouquiño de salsa de tomate con ourego, que teño aquí preparado, vale? Queredes outra especia? Que irades. Bueno, comezamos o chollo, porque que nos falta pois a base da salsa. Se non temos esa manteiga, non temos a salsa, e vai quedar seco, non? Así que hai que chamar o grande, a Rafa Durán, que seguramente tendrá alternativas e buscará onde podemos atopar a mellor manteiga que temos en Galicia. Rafa, amigo, por onde andas? Oído no campo, chef, claro que sí. Bueno, no campo da Capela, que é unha cooperativa que está na Capela e que dixéronme que ten unha manteiga de categoría, porque o reporteiro recadeiro sempre está ao servizo do cociñeiro. Por aquí.
Pois xa estamos dentro con Geli, encargada de producción. Que tal, Geli? Hola, buenos días. Non me canso de decir, Geli, cada vez que me teño que atrezar así e poñer estas vestimenta de gala, que favorece tanto, a que sí? Sí, o blanco queda estupendo. Si meterlle unha pinza para que quede así un pouco entalladiño, non sabes? Sí. Pero bueno, ese non é importante. O importante é ter todas as medidas de precaución. Eu veño a por manteiga. Sí. E vos aquí na cooperativa tedes moi boa manteiga, seca. Eu non é. Sí. Por que tan boa a manteiga que facedes vos? Porque nós non lle facemos ningún tratamento térmico ao leite. Entón, que facemos é, cando nos chega o leite, xa o metemos para dentro directamente, despois de facerlle os análisis previos para saber que todo estea ben, xa o metemos para dentro e xa empezamos a fabricar con el. Entón, a manteiga que facemos é da nata que lle sacamos o requeixo que facemos de forma tradicional. Primeiro, todes un grupo de membros na cooperativa e Sí. cada un ten as súas vacas, non? Cada un ten as súas vacas, sí. Unha media mellor de 15 vacas ou máis, pero Sí, non pequenos demasiadas. produtores. E decidiron ou decidiste xuntarvos para facer isto, non? Sí, bueno, iso xa hai moitos anos. Hai moitos anos. Sí. O produto é de primeira calidade. É de primeira calidade. E sabiste o envasado, que con mimo, e de Sí. maneira artesanal tamén. E o sabor, que tes que dicir do sabor? Está boa? Pois o sabor é como cando comías os bocatas na casa da avoa os fines de semana con azúcar, de manteiga con azúcar, pois é así. Entón, se che pregunto algunha elaboración con manteiga, que me dirías? Para cociñar vai moi ben. Postres, magdalenas, biscoitos, increíble. No antroido, as orellas, tamén queda moi ben. Vai ben con case todo. Xoanqui, eu penso que lle vai valer, pero voulle preguntar. Xoanqui, valeche esta manteiga de aquí da Capela, de Cooperativa Capela? Claro, hombre. Sí, non? Pois mira, aí xa mandamos, dá boa conta dela, vale? E a ver cando convida a comer, porque nunca a convida a comer, Xoanqui, sabes? Xa. Graciña, Geli. Gracias. Chao, gracias a vos, aquí a temos. Oye, biches, esta muller tivo infancia, Sabe do que falamos? Que acabamos de falar do bocata de manteiga con azúcar. Esta muller tivo infancia. Home, era un clásico. Bueno, pois comezamos. Vale, imos a limpar o peixe. En primeiro, bueno, imos a poñer tamén a derretir a manteiga. Sí. Pouquiño a pouco. E para iso precisamos un cazo. Precisamos un cazo para a manteiga e unha tixola para as espetadas. Aí. E a tixola cal vou usar. Unha grandeciña, non? Que me entren todos aí comodamente. Eu penso que aquí ha de entrar. Eso. Teño aquí, o día que quera de xogar unha partida de tenis con raquetas de verdade, de que hai que aguantar aí, teño aquí, vou sobrao de raquetas destas. Vale, imos aló. Prendemos o lume. 9, 8, 7... 6, 5, 4, 3, 2. Amudiño. Vende a neveira, se vai desfacendo aí, pouquiño a pouco. Mentres nós traemos as cousiñas, imos aproximando. Vai, os lagostinos. Isto para facer o espeto. Isto de aquí para facer a salsa. Isto para o forno. Pero isto no último intre. Aí, aquí non queremos torrala. Non queremos que quede todo completamente duro nin moi torrado. Queremos que se quente sobre todo, que adquire un corto radiño unha vez que temos aberto. Isto aviso porque, claro, dice, vou meter no forno mentres... Non, porque se vamos facendo isto e temos isto no forno, a min queimaríase. Seguro, estaría aquí entretido e cando vou ao lavo, polo cheiro xa. Entón prefiro esperar ao final, estar aí atento ao forno, porque eu penso que en 3-4 minutos como moito, temos o pan xa torradiño e no punto para poñer de encima o espeto e salsealo. Ben, imos aló, mirade. Que agradecido este peixe, Eu creo que ainda non atopei a ninguén que me dixera, a mí non me gusta o peixe, bueno, menos o peixe sapo sí. Claro, o peixe sabe que non ten espiñas nin nada. Mirade, con isto chéganos, aquí temos a espiña do centro, esa espiña é ouro tamén, para facer os caldos. Cuidado.
Eu creo que con esta anaquiño, e se precisamos un pouquiño máis. Eu non sei se vos comentei xa, eu creo que sí, non? Que a min, unha das caldeiradas que máis me flipan, que fago na casa un día, é que a teño que facer aquí sí ou sí, é a de osos de peixe sapo con cabeza de bacallao. Aí prescindes do coitelo. Aí tes un babeiro, as más limpiñas. Obrigatoriamente ten que haber, vou botar aquí para o lixo, ten que haber unha servilleta de tea. Non te vale por os coláxenos que desprende o bacallao. Como teñas unha de papel, olvídate, porque tes que ir a lavar as mans, porque se pejan. Cousa máis rica, por favor, a quen lle guste o bacallao. A mí me flipa. Pois a cabeza é unha das partes máis ricas que hai. E a caldeirada de cabeza de bacallao con osos de rape, e despois os osos de rape os teño feito tamén fritos. Bueno, mirade, ves? Estes anacos imos a poñer que pasen ben na boca, que sean doados de masticar, vale? Por aí vai o conto. Non ten, este vai igual, dobramos así un pouquiño e vai exactamente igual. Vale. Ben. Joder, que podemos coller isto e meterlo nun espeto tamén así ao longo. De feito, os langostinos cantidad de veces fanse espetamos así ao longo, despois para frixir, pensade, con eses langostinos, pois, meter o espeto por aquí, atravesalo pola cabeza hasta o final, non? E depois rebozamos nun pan relado así grosamente, vai a fritir, e cuidado, tan riquísimos tamén. Un pouquiño salgados, espectacular. Bueno, vou pasalos para aquí. Penso que han de chegar, e senón sacamos uns cuantos, daqui, uns cuantos espetos. E últimamente o peixe sapo sí que é certo que non vai, bueno, a partir de agora, destas datas, aquí empezará a subir, porque ademais é un clásico do Nadal, o peixe sapo, joder. Fixemos unha vez, aquí peixe sapo cedeiresa, en esta chegou. Non sei se vos lembrades, pero na miña casa foi un clásico tamén, porque, joder, gustan a todos. Entón, se gustan a todos, mirade, cando hai nenos, cando hai avós, cando eu non espeñas, é cómodo, raba cedeiresa e despois o forno con uns chícharos e as salsiñas batagas no fondo, que ricos. Veña, subimos un pouquiño. Aí, o 4, quieto. Faltame o trapo da cintura, ando botando a man e non a topo. Xa sabía eu que faltaba algo. Vale. Allo. Que non falte. O alliño, o noso alliño. Perixel, que non falte tampouco. Moi ben. Todo? Sí, todo. Aí e aí. Ben. Así. E iso vai a ir para aí. Repito, queredes botar unha cebola? Acepta perfectamente. Queredes botar un allo porro? Tamén acepta perfectamente. Eu sí que invitaría a facer a salsa con verduras brancas, é dicir, non lle botedes aí un tomate. Un pemento verde, home, sí, un pemento verde hasta pode aceptar un pouco máis co pemento vermello. Eu non lle botaría, non, para esta salsa. Pero, bueno, oye, que non pasaría nada, non ten por que saber mal. Tampouco, todo o contrario, joder, todo aporta. Pero sí que hai receitas que son un pouquiño máis pechadiñas, non? Esta salsiña de manteiga, pois está así moi equilibrada. Por eso non invito a que fagades, igual que outras veces sí, pois esta vez, pois non. Pero vamos, que vai estar bon igual, non hai problema, non hai fallo. Vale, pirixel. Un pouquiño de pirixel, vou ir por máis, Collen aquí estas 4 follas, pero non me van a chejar a nada. Nin a comezar, así que me acompañades, porfa. Imos a por un pouquiño de pirixel, sí? Imos aló. Teño aquí fresquiño.
Da gusto. A ver. Ben. Vale. Que ben cheira, que así recén cortado está, joder, está riquísimo. Grande o perixel, que andamos falando tamén de moitas especies que veñen de fora, pero eu non sabía traballar, sin el, sin o perixel, sin, bueno, xa o sabedes, non? Sin unha cebola, sin un allo. Con eso vas ao fin do mundo. Ao fin do mundo. Eu non sei de música, gustaba, joder, non podería vivir sin escoitar música, non? Pero non sei solfeo, non? Ni demais, pero algunha vez, deso que colles, na miña casa, se non hai 6 guitarras, porque o maior sí, o maior estuda hasta terceiro de guitarra e tal, ahora o dixo, cansouse, que lle vamos facer, xa volva, ainda é moi cativo. Pero dá gusto, non? Ver coa súa partitura, dándolle. E claro, unha vez dixen, vou mirar a ver e tal, sin estudar solfeo. Encontrei cantidad de tutoriais e de historias que che poñían, eu que sei, non mo lembro, non do titular, pero 101 cancións con 3 notas. Simplemente tienes que aprender 3 notas e a partir de aí, ca man dereita, podes cambiar o ritmo e sacas 101 canción. Joder, parece dodado, non? Parece fácil. O carallo, é fácil. Hai que poñerse aí, que formar un callo nos dedos que... E xa dixo, tío, non podo dar ya todo, que va. Pois con isto igual, isto ven en referencia, non estou toleando, ven en referencia de que moitas veces con 4 ingredientes, vou lavar aquí un pouquiño o coitelo, con 4 ingredientes. 101 receitas con 4 ingredientes. 3 básicos e despois un que varía e punto, listo. Sí, señor. Vale, que máis cousiñas? As olivas. Vinde pa aquí. Aí está. Tamén picadiñas. Imos deixala tamén aquí fora. Vale. Ai, tolemias que me dan. Tolemias, non podo, nese aspecto, justo me facer as cousas, justo me facer cousas, justo me carpintería, cantidad. Amañar mobles vellos, despois me creí un ukelele a cada un dos rapaces. Foi o peor que fixen na miña vida. Un ukelele, non sei quen lle regalou un bongo, joder, como toleamos na casa. Hai os veciños. Perdóade, os veciños, digo. Vai. Veña, díxete de lerias, tes moito que facer e o único que faz é picar na táboa. Eso teño listo xa para embarcar o... Como se chama? A manteiga. Xa comeza a cantar. Escoitades? Xa me están pedindo guerra. Coidado co aceite, Perdón, co aceite, Aquí pasas enseguida, non é como aceite de oliva. O aceite de oliva aguanta, pero... Aquí temos que ter cuidado ca manteiga. Ben, joder, o recendo. Buah, mi madre, que manteiga. Aquí cando falamos, sabedes? Aquí cando atopas esa explicación desa mulleriña que nos explicou o sabor desta manteiga é diferente. Pois confirmamos. E se queredes vosotros confirmar, xa sabedes o que tedes que facer. Está ben. Vale. Deixamos aí o allo. Vedes, mira, estou no número 6, vou baixar. Quero que se fríe moi pouquiño a pouco. Moi pouquiño a pouco. Ese aceite vai quedar aromatizado. É o que lle vai a dar ese sabor. Non queremos torrar o allo, sabedes? Queremos que adquira ese cheiriño. Ben. Bueno, estou falando de aceite, non é aceite, é manteiga. Anaco de peixe sapo. Aí, vale. Empezamos por aquí, mirade. Polo centro, a cola do lagostino. Metemos polo centro do tomate. Quieto. E metemos a cabeza, bueno, sale por aí. Aí va, do lagostino. Vale, aquí temos un.
Bueno, por que non lle quito a cabeza? Pois por isto. Vale, o lagostino se é fresco e demais, pois traballade con todo, non só co corpo. Ben, éntranos outro anaco de peixe sapo. E aquí, o que falaba antes, cabaciña. Pode ir ahora pechando un anaco de cabaciña. Pemento verde, pemento vermello, todo ben colocadiño, ben postiño. Listo. Eu simplifico, para que vexades que non nos temos que complicar a vida. Despois, a partir de aquí, metede carjade, facedes petos de 1,5 metros, se queredes. Ben, como vai isto? Ben, vedes o que está pasando aquí, verdad? Bueno, pois iso é o que nos interesa. Esas burbulliñas pequeniñas que aparecen por aquí, eso está cocendo o allo pouquinho a pouco. Estamos aromatizando moitísimo esta manteiga. Vai rematar de aromatizarse co perixel, que non vou a botalos do final de todo, porque senón sí que perdería a súa frescura, e máis a oliva. E o zume de limón. Pero iso vai un pouquiño despois, vale? Ben, deixeme poñelo aquí, que senón... Aí o teño. Perfecto. Imos a por unha segunda, veña. Peixe sapo. Adentro. Ben, lagostino. Igual, vale? Así a coliña. Agora, sin abrir máis. Así, e sin abrir máis. Quieto. Aí, vai. Vale, tiramos para atrás. E aquí o temos. Outro anaco de peixe. E podemos pechar. Por que non? Vai unha así e vai outra así. Que carai. Fora. E xa temos dous. Seguimos manchando a táboa. Ben, ti sigue manchando así. Así tes que limpar. Non me pasa. Dúas sí. Tres, non. Tres, non. Veña. Bueno, nada, iba a decir que iba a chiscarvos un ollo, pero non, íbamos a facer así de seguido. Teño que controlar moito tempo, e por eso ando a veces rompendo a cabeza. Quero que vos enteredes de todo o que está a pasar, porque ademais me comentades moito, joder, que facedes as receitas, de verdad, éncheseme o peito. Cando me comentades así, ostra, que bonito, como mola. De verdad. Entón, quero que quede moi claras as receitas que facemos en esta chevó. Vale? Bueno, veña, 3 para enseñar, xa está ben. Moi ben, unha culler. Esta, iba a coller a de pau, pero aquí non hai fallo de rallar nada. O aceiro é o que ten. Subimos, 4, 5. Vale. Metemos a oliva. Non sei se o dixen, alcaparras tamén valen. Unha mistura desta oliva ca oliva negra quedalle, perfecto. Que ben ule, de verdad. E non digades que non é doado de facer, onde teño? Aquí está. Zume de limón. Baixamos. Un pouquiño de sal. Baixamos. Vedes, bueno. Vale. Ben. E agora un pouquiño, voulle botar un chisquiño. Se non tedes de caldo de peixe, é dicir, non fajades caldo de peixe para facer esta receta, porque son unhas pingas. Por eso insisto en ter eses cubiños no conxelador de caldo de peixe, de caldo de enreira, de polo, eses cubiños, os cubiños de xeo, pero de caldos. Por qué? Porque cantidad de veces na cociña precisase esas pequenas cantidades. Por exemplo, os que facedes moito, que traballades con wok, que cada vez está máis presente na cociña, porque é unha elaboración moi sana, non? De facer as cousas, os alimentos, sabedes perfectamente do que estou falando. Dese aporte líquido que precisa ese wok, e solamente son 2, 3 cubiños. Bueno, aquí temos a salsa, vale? Xa temos prácticamente feita. Agora o único que temos que deixar é reducir un pouquiño, un chisquiño máis.
Eso é. Temos que deixar reducir un chisquiño e témolo listo. Vale, deixamos aquí. No último momento vai isto. A aceituna paseime cortando. Non a vou a tirar, eh? Isto vai nun bocata, bueno, vai en calquer lado. Nin de broma vou tirar. Non tiro nada, eu. Vale, isto que xa traballamos un pouco con el. Despois quédame chollo, sabedes? Cando me despida de vos, dice, oye, vamos a rematar de facer esos espectros, non, amigo? Hombre, claro, hai que rematar. Claro que sí. Elo, esto fora, pasamos. Moi ben. Vende para aquí, mirade. A tábua. Vou coller esta xa. Coitelo. Tamaño do espeto. É o que precisamos. Menos o rabo, isto. Por lo tanto, esta naco. Mirade. Agora, abrimos pola metade. Ben. Quitamos de aquí unha pouquiña de viga. Facemos unha cama. Vale. Así. Así. Eu teño por aquí unha bandexa para o forno. Esta, vale, perfectamente. E asentamos. Este que non fai falta, xa pouca miga ten. Vale, vale. E aquí a outro, vou facer aquí dous máis. Unha máis aquí non me entra para as tres que temos aquí. Bueno, non me digades que, joder, non é unha idea boa para montar unha cea. Mira que se non o facemos en nada, eh? Se quitamos todo o rollo que vos solto eu de falar de tal, acabamos en nada, esto. Ben, ourego con tomate que temos aquí. Pintamos un pouquiño. Con tomate frito. Vai dar un saborazo tamén rico, vai a contrastar moi ben, vai a ser moi sutil. Pensei, oye, queredes botarlle allo aquí, facer un allado, un machucado e tal, o típico, sabedes? E despois no tomate tamén. Que pasa? Por que non lle botei? Porque teño allo aí. E despois esa salsa vai a vir pa aquí. Por eso non quixen cargar de máis cousas a isto, o pan, vale? Imos para o forno. Imos aló. E aquí, Santi, por favor, bótame unha man que senón queimase seguro, que xa sabes que o meu apellido é Torpón. Non é ese, pero como se me puxeran. É dicir, torpe en exceso. Ben, prendemos, xa temos listo, e o que vou a marcar agora, así con un chisco de aceite, nada máis de aceite de feito, ahora mesmo casi era mellor meter aceite aquí que aquí. Pero bueno, xa fun despabilado, así que vale igual. Ben, e ben. E aquí co garfo, o único que temos que facer con un garfo ou con unha culler, axudar a sentar. Vedes que aquí non toca, non, a cabeza? Bueno, pois despois, se non é agora, cando lle demos a volta seguramente dá. Seguramente toca, ves? Axudamos así a sentar un pouquiño, a marcar así. Vale? Mirade, me deixades? Bueno, cando está isto? Aproximadamente 2 minutos e medio, como moito, por cada lado, sin máis. Vamos ver que cambia de cor e demais. Xa temos visto, non pasa nada. E listo, nos queda salsear, que a salsa temos lista tamén. E listo para comer, empratar. E non me queda nada. O perixel, agora. Vou apagar a salsa. 3, 2, 1, fora. Vémonos na esquinilla da mesa e seguimos falando, vale, amigas e amigos? Chao. Montamos os espetos co peixe sapo, os lagostinos e os tomates. Nun cazo derretimos a manteiga, friximos o allo a modiño e engadimos o zume de limón, o caldo de peixe, sal, pementa e o perexil. Enfornamos o pan con tomate e ourego. Montamos o prato e listo para comer. E agarrando
a oliva e o allo, rematamos o traballo. Mirade. Como fagades isto, vades flipar. Vades repetilo hasta a saciedade, porque, a ver, xa vos lo digo, é a espetada sinxela, a partir de aquí, imaginación, pero esta manteiga, con este aroma de allo, de limón, bueno, que solamente a manteiga vou botar un pouquinho máis, así, por enriba do peixe sapo. Ben, probade unha vez, e vade repetir, calmadevos, non toledes e fajades todos os días, vos lo digo porque vai no pedir, o corvo vai che pedir, e resulta que ceas un día e dixe, ai, que ceamos? Outras espetadas, non? Está moi bo, o digo por eso, exagero as cousas porque está moi rico. Entón, pues, é a maneira de transmitirvos, de decir, facede que vas a ser felices durante un anaco de tempo, xa veredes. Bueno, aquí temos un exemplo para traballar ca manteiga, por enriba, tendo claro de que me dixo esa mulleriña, que coincido con ela, non? De que o bocata de manteiga con un pouquiño de azúcar, eso é irrepetible, eso que non podemos morrer sin probar eso, igual que ir a visitar a Costa da Morte, igual que visitar as Rías Baixas, o Courel e toda Galicia, eso temos que facer, pois temos que probar a bocata de esta manteiga, non vale calquera, non vale esa empaquetea, desta, da nosa, de que se fai con cariño, da que podemos preparar estas deliciosas salsas, tanto para espetadas como para peixes, como para carnes. Bueno, unha aperta, un bico moi grande a todos e todas, e ata outro día, amigos. Chao.